O director xeral de Administración Local, José Alberto Pazos Coñago, presentou esta mañá a resolución de axudas da Orde de Infraestructuras de Uso Público destinados aos Concellos Galegos para este ano 2014. En canto a dotación económica da Orde, debemos significar un incremento moi notable na misma, superior ao 54%, e pasou dun montante de 1.284.972 euros no ano 2013 a un montante de 2.012.779 nesta convocatoria de 2014. Este incremento, evidentemente, permite un aumento proporcional do número de solicitudes admitidas e de proxectos que se van a desenvolver. En consecuencia, pasamos de os 44 proxectos que se desenvolveron no ano 2013 aos 68 que se van a executar neste presente ano, no ano 2014.